vez xa un poeta de culto entre os atentos e as atentas a máis exixente calidade literaria, hoxe sentímonos agradecidos e honradas de que aceptase sair e achegarse para compartir os seus versos con nós. Estimemos a escura, radiante ocasión de podermos escoitar esta tarde a Alfonso Peixereiro. O corazón gabea e observa, pero a vida morre, porque o poema foi roto na mirada do neno. Que alongadas, escuras historias do meu mar. Quizáis calquera tarde, o temor se che meta no labio e che ofenda. A vida que dá a risa de amigo, e de ti, 5 paseados de sede baixarán o campo. Quizáis calquera tarde, o temblor se che meta no labio e che ofenda. A vida que dará cantigas, e do teu peito unha estación orgullosa de leite centeo baixará por cedo as nosas cidades. Se puxese os ollos no silencio, a luz nos vales, ou mortais, redondeando o mar desa costa e o povo. Ninguén esqueza a canción que aprendeu de neno. Pupilas vendadas. Pobo poderoso é aquel que ama a liberdade, conceptos, análisis. Non, meu amor, non son nubes. Ninguén coñece as nubes da paixón, cando chove e que algo seca nas raíces. Será o teu corpo noite ou espasmo sobre o meu corpo. Serán os teus seios esa claridade que busco. Será a tua lingua a miña liberdade. Será o teu silencio o meu país. De Hipatia, o Ilae das cousas. O libro de Hipatia narra a vida interior dunha muller. O seu marido, René Charles de Gautier, fai unha viaxe a Xapón e ela queda soa, interioriza a súa vida e a manifesta. Por que a historia da muller fértil? De nena, gustaban os homes chave. E o ollo do tigre era grande e devorábame. O ollo do tigre. E eu fíxeme garza, pluma, e voei sobre o ollo do tigre que era grande e me devoraba. Así a infancia e o río transcorren calados ata rochas. De nena, chave. Por que a historia da muller fértil? Agora o meu corpo máis o horror camiñan xuntos. É toda a historia do mundo, e é o ollo do neno que me mira. Parque infantil. Agora vou coas mans solitarias buscando o máis estreito do soño e observo como un grupo de nenos espanta por un momento coraxe das ratas nos basureiros da cidade. Ocha, son quizás as cousas así como. Quen regresa ao oco de linguaxe sen luz, preocupado porque non sabe que facer con nós, mulleres, homes e nenos de outros lugares. Aquí somos e estamos, perfumados e feiles, podemos odiar. A tarde dá voltas no parque infantil, e é memoria que el grito sin máis resposta, co coitelo sobre tantos inocentes. Ata donde, pedras de poder, podedes chegar golpeando? A América. Sucede un milagre. Cada flor de cada árbore abre os seus ollos e parece ver os meus pais en min. Viven na miña pele. Érase a miña pele e hai unha sombra. Érase unha sombra e hai unha árbore e logo luz. Sempre hai unha sombra antes que a luz apareza. Snow， 白色的、雪状的，洒向热锅的细盐，冥想中的圆白菜，翻动几下就有了焦香的口味。我的手指使盐向下飘落，便获得了上帝创世的喜悦。之后，
又向面板上撒一层薄薄的面粉，使汤圆无法纠缠。沸腾时加冷水，使粘到一起的天使肉身再一次分离。多变的傻蛋没有使我震惊，因为我就是汤圆。Cando Sarfiro abranca neve como sal na pota quente, as cores dormintes espertan nunha auréola de sabor. Como se fose un deus, boto o sal e sinto o gozo da que crea. Mais tarde, esparexo pó de arroz sobre raviolis chineses blancos para separar o seu amor enredado. E engado auga fría á pota fervendo para obrigar os pálidos anxos a volver a dividirse. O diaño dentro de min non me sorprende. Tamén eu fui ravioli algunha vez. 今晚你向我袭击，比落雪还轻，比落叶还身不由己，比月光还不加思索。你在最近的距离从天而降，覆盖我，给我透明的勇气，就像水。